Pode participar e gozar dunha xornada chea de tradición e de boa gastronomía. Casa Beatnik é un lugar especial. Un espazo con diversos recunchos fermosísimos, cada un cunha historia, cada un cun encanto único, pero agocha un segredo. E ese segredo é a súa vendima, pero non llo contedes a nadie, eh? Veña, acompañádeme. La vendimia del 2025. Empezamos hoy con lo que es la finca de Albariño. Es una experiencia muy, muy bonita y mucha gente, bueno, hombre, cuando vives aquí, digamos, en Galicia, en el campo, no ves el valor. Y la gente que vive fuera, hoy día hay gente de Madrid, hay gente de Chicago, de Miami, de Portugal, y esto es para ellos una maravilla, están en el paraíso, un paraíso terrenal. Desconectas, estás nun ambiente con un entorno así idílico, verde. É unha satisfacción ver como crece o froito e poder facer ese chas. Todo el proceso desde vendimiar, pisarlo, embotellarlo, es increíble. E mentres cortades non se che van os ollos a elas, porque Bueno, teñen unha pinta. Algunos esperando que nos dé un poquito de alcohol, pero todavía no están listas para eso. Eso xa che dá folgo, xa che dá ánimo. Hombre, hombre. Y hay que hacerlo bien, por supuesto, y cada uno le hacemos una clase, una preparación, una formación. La gente participa a su máximo, pero se lo pasan increíble. Pero que caras conocidas vexo por aquí, non? Bueno, a él non se lle ve moito, andas agachado. Hai poucas vendimias que haxa máis presentadores que en esta, eh? Xa estamos uns cantos, é verdad, é verdad, é verdad. Bueno, a min eu quero dicir, levo aquí desde as 8 da mañá, son as 4 da tarde. Dame moita pena a xente que teña que traballar, eh? Porque nós somos presentadores de televisión, non temos que traballar. De verdad, todo o meu apoio, eh? Chegará a recompensa, oh. En canto podades salir desa mierda, salide. Tamén a vendima ten cosas bonitas, eh? Porque mentre vas traballando, vas falando, vas comentando días. É que a ti vese che maña, a Robert non sei. No, Robert ten Que che cae por ten todos maña lados. do traballo. Eu é a segunda vez na miña vida que traballo. A primeira foi unha vez que lle caeu un bloque a miña mai nun peto, tuve que levantalo porque Ai, Raquel, madrileña, que fas por aquí? Que fas por estas terras galegas? Pues mira, huyendo de la ciudad y disfrutando del campo, de entender un poco de dónde viene todo, que allí todo lo comemos, lo bebemos y se nos olvida de dónde viene. Me parece súper divertido y me parece una experiencia que todo el mundo tendría que hacer, sobre todo los que beben vino, para que Sí. Vamos collendo os racimiños que vemos, estes que están mellores, quitándolle a uva que está maliña, recóllese pésase, mándase á bodega de turno e alí xa se elabora despois. E xa co tractor cheo damos a xornada por rematada. Agardo vos ver aquí o ano que vén. Boa xente en Casa Beatnik, un bicazo pra Dani, que é o que organiza todo, de feito, menudo crossover o que tivemos alí da televisión de Galicia, así dá gusto, horas para hora galega, di que sí. Bueno, e agora temos que celebrar en Galicia que temos unha.